o Concello do Rosal optou por unha das liñas do Reacpón que ten que ver con recuperar o espacio para as persoas, con cambiar o modelo das tramas urbanas onde os vehículos deixan de ser os protagonistas e son as persoas que protagonizan as transformacións. Este é un proxecto moi potente, ten un orzamento de máis de 1,5 millóns de euros. A Deputación de Pontevedra vai a aportar cerca de 518.000 e o Concello máis de 1,000,000 de euros. Das crises tamén hai que sair con políticas expansivas. Creo que isto, a Deputación é un exemplo e desde o Concello, desde os concellos, e neste caso o Concello do Rosal, entendemos tamén dese xeito a necesidade de reactivar a economía e dar pasos, sobre todo, nun cambio de modelo. Non? A Praza do Calvario é, sin dúbida, o centro social e administrativo do Rosal. Ademais, está nun entorno certamente con moitos valores patrimoniais e, polo tanto, é moito máis que rehabilitar, reformar, humanizar, recuperar espacio público, non? E tamén poñer en valor, non? Un gran centro.